Rianxo volverá a celebrar a Festa da Chubia. Diferentes grupos amenizarán este sábado as rúas de Rianxo nesta nova edición. Nunca choveu que non escampara. Con esta frase presentase unha nova Festa da Chubia, unha cita ineludible en Rianxo. A erupción da pandemia da Covid puxo en suspensión esta celebración que este ano recupera a súa esencia. Algún ano ainda fai falta chamar a que chove este ano Eh, pois ainda menos mal e efectivamente a chuvia chegou antes de que se fixese o reclamo dela por parte desta, desta festividade. Non? A festa da chuvia busca sempre na antesala da Semana Santa pois unha actividade de, de, para pasalo ben no, no noso Concello para dinamizar eh, a hostelería, para dinamizar a actividade xeral que, que se vai realizando nestas datas eh, e que este ano terá por lugar o sábado 1 de abril, pois principalmente polas rúas do, do casco. Unha actividade que comezará pola mañá e se prolongará ata a noite e que estará protagonizada por diversas bandas galegas que presentan novos proxectos. Para este ano, pola parte do, do mediodía, temos aos Monifates, un grupo de animación infantil, vale, eh, que estarán na zona da Praza de Padrón, e máis la Teixo Percusión, que é un grupo de percusión brasileira, que estará facendo animación por todas as rúas do casco antigo, zonas de hostelería, praciñas, etc. E despois para a noite, sí que xa empezamos con esas bandas que presentan proxectos novos, e aí temos a Boroa, que presenta o seu disco clásico Fol, e máis outro proxecto de nova creación, co seu disco Nigredo. E para rematar a festa vai estar Mascarpone, unha banda orensana, E xa máis metida en, en estopa, en caña, aí vamos a ter o escá, e la teixa que tamén fará un pase nocturno non para mostrarnos a súa parte máis, máis de luces. Estímase que a festa se prolongue atas as doce da noite. Ademais, a organización reafirma a súa aposta por bandas encabezadas por mulleres. As tres bandas da noite están lideradas por, por mulleres, son proxetos propios delas, eh, tanto Boroa por Sabela Olivares, como máis por, Iseo a Agilda, e Mascarpone por Zaida. Así que un poquinho ese vai ser o programa deste ano. Este ano non tivemos moito máis tempo de montar pois, eses barcos, esas, esas outras historias, pero que si terán cabidas noutras outras edicións. Todas as actuacións recollidas nesta festa da choiva serán de Valde.